Bueno, nos intentamos que sí que este engrasado, quero decir que chegamos a un acordo en base a uns principios básicos, non? En beneficio da cidade de Pontevedra, cada un ten as súas áreas perfectamente definidas e, bueno, a ver, a perfección non existe, pero sí que eu teño que decir que hai, bueno, un interés por parte de todos os concelleiros, os que forman parte do goberno, independentemente os do BNG xa será por suposto, pero os do Partido Socialista tamén, que están, bueno, están intentando, bueno, están traballando. Aí hubo unha cuestión sustancial que foi pois unha casi maioría absoluta do Partido Socialista e, bueno, eso cambiou un pouco as responsabilidades dentro do propio goberno, non? Pero eu creo que o BNG dentro da Diputación está lle dando moito pulso, non? A Diputación, non? Eu, a ver, sin ánimo de nada, pero incluso cando se fala de logros da Diputación a respeito de outras diputacións ou de mandatos anteriores da Diputación, se fala de que aí temos un pulso que ten que ver coa mobilidade, que ten que ver coa compostaxe, co medio ambiente, bueno, que son pulsos importantes, non? E que agora parte desa responsabilidade se manteñen, e hai unha que a mí me parece tamén interesante para a cidade de Pontevedra, que é o tema da posta en valor e potenciación do Museo de Pontevedra como Museo realmente Nacional de Galicia, que o é, non? O traballo que estamos a facer co modelo urbano e con facer unha cidade pensada para as persoas, vivible, segura, atractiva, que na que potenciamos o comercio local frente ás grandes superficies, e que a xente este na rúa, etc., eso xenera actividade económica e emprego. Pero moita actividade económica e moito emprego, sin ser unha competencia directa do concello. Eu, obviamente, dentro das miñas preocupacións, como alcalde de todos os pontevedreses, a min que a xente non teña traballo, me parece un problema máis gordo que pode haber na sociedade, pero que en todas as sociedades. Quer dizer, en todas as cidades, nunhas máis e noutras menos. Pontevedra está na media, vamos a decir, na media, non? Bueno, nos incorporamos a moitísima xente, sobre todo mulleres, e a moitísima xente ao mercado de traballo, aumentamos de población, un porcentaxe pois, de 73 a 84 mil habitantes nestes últimos anos, e o nivel de paro non é asumible, porque está alrededor do 10, 12, 11%, e iso non é asumible. Todos aspiramos a que ese nivel baixe do 5, que é o que se considera paro residual, non? E, polo tanto, é unha preocupación do concello. Pero nós temos que exercer as nosas competencias. A ver, hubo unha época que pode ser dos 9 anos que levan o goberno Feijóo, máis ou menos, 9 anos, pois os primeiros 6 ou 7, ni agua, O sea, hubo un peche absoluto e entendendo, ademais, que coincideu cunha época de vacas flacas e que a Xunta reduceu os orzamentos moito e ademais, pero ni agua. A partir de hai 2 ou 3 anos para cá, pois sí que chegamos a acordos e que están funcionando máis ou menos, non? Por recordar cousas, pideu que se fixera se arreglar a sede de Benito Corval e está... Se pideu para a universidade, ao final vai estar repartida en moitas cousas, pero, bueno, está, polo menos, o edificio non está caindo, e se aproveitou. Se fixeron os novos xulgados, tardou 5, 6, 7, 8 anos en fazer. Se firmou un novo convenio para ampliar Montecelo, que era unha cousa nosa, e tíamos tamén un acordo para a variante de Alba, que é unha conexión entre a carretera, a estrada de Vila García e a estrada de Santiago. Porque, ademais, a actual, que era Xunta, pois ten moitas dificultades, moitos problemas de ampliación e por aí pasan os 90.000 peregrinos que pasan, que veñen desde polo camiño portugués a Compostela desde Pontevedra. E hai que buscar unha alternativa. Bueno, que creemos que había un acordo e de repente, pois, aducindo excusas que non creemos que sean justificables, de consensos e cousas polo estilo, pois parece ser que se retrasa ou se iba a retrasar. E a mí o que máis me molestou foi que esa interlocución directa entre o Concello
ou entre o alcalde e o presidente, se saltara utilizando recadeiros con intereses partidistas do Partido Popular, que a min eso pues, me pareceu unha pequena traición e unha, en fin, que non é de recibo, ¿no? Eu espero poder retomar esa cuestión e ademais con plantexamentos razonables que facemos desde o Concello, que non queremos grandes vías, nin pechadas, nin con 4 carrís, queremos algo operativo que pode ter uns custos razonables e que se adapte ao territorio e que probablemente reducira moitísimo, se non eliminara todo tipo de oposición veciñal ao proxecto. Eu, como nacionalista e como militante do BNG, e como pontevedrés e como galego, todo xunto, eu quero que a presencia do BNG no Parlamento do Estado signifique que haxa unha xenda galega, vale? E dentro da xenda galega está Pontevedra, indiscutiblemente. Bueno, chegar ao miúdo, non? O decir, es que non vai haber acordo se non facemos... Eso xa nos encargaremos de facelo ao largo da legislatura. Ahora que temos presencia en Madrid, pues faremos as peticións pertinentes nos orzamentos, presentaremos proposición de lei ou preguntas para que os temas de Pontevedra e os temas de Galicia, pero tamén os de Pontevedra, estean presentes no Parlamento do Estado. A mí parece moi importante estar presente, porque durante estes 4 anos pues, non se falou prácticamente de Pontevedra e a única persona que falou pues, tuvo que marcharse de donde estaba, ¿no? Por lo tanto, así. A procesión dos caladiños acabouse ahora con a presencia de BNG no Parlamento do Estado, ¿no? Bueno, eu creo que estamos nun momento nun bo momento, ¿no? Incluso diría excelente, no sentido de que pues o BNG está crecendo, o BNG está sumando directamente moitas persoas, o BNG está mantendo unha línea que a min me gusta, ou gustame, mellor dito, non? Me gusta non é correcto, gustame esa línea que está mantendo, sobre todo con un plantexamento de vamos a exercer de representantes políticos dos galegos, cunha visión obviamente nacionalista, como temos nós, e sin andar mirando os que non están, os que non estuveron, os que están a outro lado. Nós temos que pensar cales son as nosas propostas para os galegos, para que Galicia teña un futuro certo e mellor, ¿no? E eu creo que estamos nunha línea correcta, ¿no? Por lo tanto, si é posible a alternativa. Sí, eu creo que nós somos unha forza emerxente que está sumando, que a xente temos unha líder que para min a min me represéntame, que sabe estar, que está mantendo unha línea, creo que moi correcta, a presencia no Parlamento do Estado, a recuperar a presencia, eso é unha señal moi positiva, ¿no? E estamos en condicións de dar un salto, ¿no? Ao respecto do que pasou estes últimos quinquenio, non? Quer dicir que neste momento estamos en crecemento cando levábamos unha temporadinha hasta aí pouco no que estábamos en declive. Eso pasou, chegamos onde chegamos e a partir de agora eu creo que hai posibilidade bueno, de dar un salto cuantitativo e cualitativo importante, non? Vexo posible, non é que o vexa posible, é que o vexo necesario. Eu creo que, con todos os respetos, non hai proxecto para este país. Non o hai. Eu hai un tema que teño moi claro sempre e é que creo que vivo nun país rico. Hai que decilo. Moléstame os chormicas. Entendes? Moléstame os chormicas. O sea, o que non se pode estar dicindo é que este país non vai para arriba porque el Estado nos debe 200 millóns. Eso non se pode estar dicindo. Es que non son 200 millóns. En todo caso, se son 200 millóns, cambie usted a política e pida que nós teñamos capacidade de recaudación neste país para facer as cousas. Porque se sempre nos están negando o que nos corresponde, pois, oiga, pidamos que nós teñamos capacidade de responsabilidade de recaudar e de invertir, ahora, tendo en conta moitas cousas. Tendo en conta que aquí se produce moitísima actividade económica que non repercute neste país. Iso hai que telo en conta. A mí é a clave. Hai moitas empresas, moitos sectores económicos que xeneran actividade aquí neste país
que contaminan además neste país e que logo resulta que aparecen como que se está producindo todo en Madrid. Eu sempre digo o mismo e insisto, Madrid ten o 17% da población e o 40% dos ingresos do Estado. Dixo, algo falla aí. Eu creo que houve un cambio, non? Houve un cambio que foi desde que Mariano prorrogou con excusas varias, non? Por 60 anos, que foi unha agresión directa aos cidadáns de Pontevedra, á ría de Pontevedra, etc. Desde que autorizou esa prórroga hasta que neste momento se está discutindo se esa prórroga é ilegal. Eu estou convencido que é ilegal. Entre outras cousas, porque non hai ningunha prórroga legal por encima dos 75 anos en espacios marítimo terrestres. Significaría cambiar a regra de xogo. Romper a baralla e xogar coas cartas marcadas. Eso non é posible. Por lo tanto, hai moitas posibilidades de que esa prórroga sexa ilegal. Vale? Cando eso se decida, pues obviamente teránse que marchar e terán que buscar actividade en outro sitio. Eso xa, para, eso xa o sabía. Para... No, no, eso está caducado todo. Se acabou, pero se non hai un plazo para conocer esa sentencia. Non sei, eu non teño nin idea, nosos xuristas están traballando. Eu estou moi orgulloso dos nosos xuristas, porque os xuristas presentaron unha argumentación, tres ou catro argumentos, non vamos a entrar aquí neles, e que o abogado do Estado, cando lle pediron seriamente un informe sobre o tema, o que fixo foi achantarse nos argumentos que o Concello presentar. E hai uns argumentos semellantes de Greenpeace e semellantes tamén de Defensa da Ría. Por lo tanto, agora a Audiencia Nacional ten que discutir se efectivamente eses argumentos son válidos ou non. Eu creo que son validísimos e sería unha gran chapuza xurídica que non se tivera en conta eses argumentos. Obviamente hai outros intereses, que son os intereses empresariais, que isto é, decía, venga a nos de tu reino, sin que se haga a súa voluntad. É dicir, aquí todo é encher, sabes? Aquí non hai problema, aquí facemos pasta, aquí non pagamos o canon del agua, aquí pagamos unha porcaría polos terrenos, aquí temos o porto ao lado, aquí temos todo eso, todo o único que está facendo é enchendo o saco do Consello de Administración. E logo despois hai uns beneficios que son cativiños, que son do personal que está traballando ali. E logo uns perxuicios impactantes no territorio, desde o punto de vista da contaminación directa, aérea, hídrica, etc., visual, nunha ría que é un espacio natural que debería ser de especial protección, e logo despois o impacto no monocultivo de eucalipto que está cambiando a paisaxe e xenerando que cada vez nos parezcamos máis a Australia ou a California porque hai moitos incendios forestales por ese monocultivo. Bien. E polo abandono que significa ese monocultivo de terrenos agrarios, etc. Eu creo que hai que fazer unha política económica de agraria e forestal diferente, que hai que recuperar a ría para outros usos e que eso a larga xenera moitísimos máis beneficios que está xenerando. Hombre, non sei que período que se acabou outro día de que, hombre, estamos falando de nos últimos 10, 15 anos se perderon a mitad dos mariscadores da ría. Eran máis de 1000 e agora son menos de 500. Eso non o absorben os traballadores de ENCE, que son 200. Ao longo do mandato, todo se andará. Porque, a ver, o entrenador máis famoso de fútbol falaba de partido a partido, non? Ou todos falan de partido a partido. Eu, a verdade, que me sinto moi a gusto como alcalde da cidade de Pontevedra, teño un equipo impresionante de xente, a cidade está mellorando sustancialmente, está sendo un referente a nivel internacional, quedan moitas cousas por facer. Eu, mentras os cidadáns me apoyen e os compañeros tamén o queiran e siga tendo folgos, bueno, de momento non penso nada de nada, máis que en traballar pola cidade, non?